Pontevedra, bo Nadal! Así e desta xeito nos felicitan o Nadal dende Ponte Xogos, unha carpa instalada na Praza de España onde os pequenos poden desfrutar con multitude de actividades. Si, un ano máis, a verdade é que sempre temos moita xente, entón estamos encantados con eso. Podemos atopar moitos xogos e moitas maneiras de que os nenos o pasen ben e se divirtan, e intentamos que sexan diferentes, que sexa unha maneira de xogar innovadora, entón cada ano cambiamos o que temos dentro. Este ano temos unha tormenta de neve, temos un espazo de escapismo, temos mesas de luz, zonas con luz, espello, unha maneira de aprender un poquinho máis aberta, máis autónoma, con moitos espazos onde xogan coas familias, como xogos tradicionais fora ou agora tamén o puxemos dentro da carpa en outros espazos. Entón, que xoguen en común con outros nenos, cooperativamente, con familias, cosa un pouco máis aberta e menos de ter xoguetes, digamos, que do habitual. O obxectivo desta iniciativa é axudar os pais a conciliar a súa vida familiar neste tempo de vacacións, un espazo onde os pequenos o pasan de maravilla. A que estás xogando aquí? A ver, contame. A montañas. Unha montaña, e que faz? Que faz? A ver, ela vai no demostrar que faz, contame, pero mira, contalle aquí a todos. Escalar las montañas. Pues estoy escalando las montañas. Te gusta chisto de escalar as montañas, sí? Sí, ven. É divertido? Sí. É o que máis che gusta de todos? Non hai outro que o de a neve. O da neve o que máis che gusta? Sí. Aínda que a actividade que conta con máis éxito nesta edición é, sen dúbida, a tormenta de neve. Onde estás? Hai neve aquí dentro, o que hai? Que hai palomitas. Hai palomitas, el di que hai palomitas. Mira, Lías, ven, é como se fose neve, verdad? Sí. Bien. Gustache moito? Sí. É o teu preferido e favorito? Sí. Genial. Genial. Está divertido? Sí. Sí. É o que máis che gusta de todo, de todo? Sí. Os pequenos encantados e os pais tamén moi contentos por contar con este espazo onde poder desfrutar do seu tempo de lecer a cuberto e cun sinfín de posibilidades. Muy bien, para pasar un ratillo con él y que pueda disfrutar. Él es pequeño y aún no puede ir a todo, pero está muy bien. Esta edición gústame moito, porque basanse nos xogos todos tradicionais e de aventura, de motricidade. O sea, me gustan máis estos que non os típicos hinchables, sabes? Estes todos electrónicos ou de consolas que a veces miras en algún sitio, pero estos a mí gústame. Así que xa o saben, ata o 3 de xaneiro, en horario de 12 a 2 da tarde e de 4:30 a 8, poden desfrutar desta nova edición de Ponte Xogos. O día 31 haberá unha gran festa de fin de ano e o día 3 de xaneiro contará coa visita dos Reis Magos.